Apetecíame ir este Nadal a Nova York para ver as luces, pero penso que non vou poder ir. Aforrarei para ir o ano que ven. Pois non o pospoñas moito. E iso por qué? Porque Galicia está se separando cada vez máis de Nova York. E iso? Pois mira, vente te explico. A litosfera, a parte superficial da Terra, está dividida en placas tectónicas que se moven, as cales están formadas ou ben por continente, por océano ou por ambos. Hai 3 tipos de límites de placas. Os dous que influen neste proceso son Os bordes diverxentes, que son aqueles nos que se construe nova litosfera e están situados entre dúas placas que se separan. Estes forman rifts, que son unhas fisuras entre as placas que máis adiante pasan a ser dorsais oceánicas, cordiñeiras nos medios dos océanos. Entón, a Terra non para de medrar, non? Non, porque se destruen os bordes converxentes, que é cando se atopan dúas placas. Nestas zonas prodúcese a subducción, é dicir, a placa máis densa métese por debaixo da outra, e tamén a abducción, que é cando dúas placas continentais chocan nas dúas formando cordilleiras. Entón, iso que ten que ver con que Galiza e Nova York se estén separando? Pois verás, resulta que fai millóns de anos todos os continentes estaban unidos formando un supercontinente que se chama Panxea. Neste período, Galicia e Nova York estaban xuntos, pero co paso do tempo comezou a separarse, formando rifts. A litosfera volverase máis densa, polo que comezará a subducción, pechando o océano e provocando o choque dos continentes. Este proceso é o ciclo de Wilson, e é o que sucederá entre Galicia e Nova York. Sabes que? Mellor moume a Vigo que teñen luces máis chulas.